Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy hablamos del municipio vecino de Ferrol, Narón. Vamos a analizar la actualidad de Narón y para ello nos acompaña el portavoz del Partido Socialista, Jorge Ulla. Muy buenas noches y gracias por venir. Buenas noches, Natalia, y gracias por convidarme. Si hablamos de actualidad, podemos centrarnos en ese pleno celebrado hace unas semanas. Se celebraba un pleno ordinario de final de mes y posteriormente tenía lugar un pleno extraordinario en el que se condenaba el narcotráfico en la ciudad. Una propuesta por parte del Partido Socialista porque decidían llevar a cabo este pleno extraordinario y por qué no hacerlo en un pleno ordinario, el tema a llevar a cabo. A ver, cando nos pedimos ese pleno extraordinario, ainda faltaban, creo que preto de 2 3 semanas precisamente para que se celebrase o ordinario. Pero dentro desa potestade que ten a alcaldesa de fixar ela a convocatoria dese pleno, pois fixo coincidir a máis unha hora pois que non era pois, xeito pois, aseixtada ás 9:30 da noite pois, celebrar ese pleno extraordinario. Supoño que a intención pois, era un pouco pois, que ese pleno extraordinario pois, se diluyera un pouco cos puntos que se podían aprobar no orde do día. Pero esta cuestión no se podía meter en el mismo pleno ordinario, tenía que, por la burocracia, la administración tenía que ir a un pleno extraordinario. El BNG señalaba que ellos habían solicitado que se introdujese en el propio pleno ordinario la cuestión. Para nós o tema do narcotráfico o seu blancamento nos parece un tema de suma importancia, un tema que debe debatirse solo nun único punto do orde do día e con un debate consensuado e con un debate no que se poida falar e expoñer todos os puntos, porque en Narón estamos a vivir e vivimos un problema como do narcotráfico sendo un dos maiores supermercados da droga. Non só me refiro a Narón, tamén neste caso tamén me refiro a Ferrol. Toda esta zona se está sendo o supermercado da droga. E o que non é de recibo é que dos concelleiros de goberno, neste caso de Terra Galega, pois que se fotografíen pois, con un narcotraficante como foi Laura Noviña, que tantos fillos e fillas ten nos cementerios da nosa comunidade, do noso país, e que se poida facer unha fotografía, subir ás canles oficiales do Concello, e si que se pida nin as máis mínimas disculpas. Por lo tanto, exixindo públicamente que se pidiesen esas disculpas e ante a súa ausencia, nós, neste caso o Partido Socialista, pois tratamos de forzar que se pidiesen esas disculpas a través dun pleno extraordinario cun único orden do día. Con respecto a la situación del narcotráfico, portavoces y también socialistas de toda la comarca se reunían en el Parador de Turismo para reclamar mayores medios y mayor solución, tanto especialmente en la comarca de Ferrol y Narón, ante el aumento del narcotráfico que está habiendo. ¿Cómo se encuentra esta situación? ¿Se nota de verdad ese amplio movimiento de la droga en estos dos municipios? ¿Han tenido alguna respuesta? Estaba el subdelegado del Gobierno. Mire, o que aconteceu co narcotráfico foi que nos anos 80 e 90 houve gran repercusión social porque se puxo o foco precisamente nesa problemática gracias, en gran medida, a nais de fillos e fillas que estaban caendo nesa lacra. Eso fixo que todos os estamentos da sociedade, tanto políticos como periodísticos, como neste caso xudiciais e policiais, pois que se puxeran nesa tarefa de acabar con esa lacra. Cando esas grandes operacións pois, foron pasando ás hemerotecas dos xornais e perdéndose un pouco, digamos, ese foco informativo, esa lacra non se erradicou de todo e seguiu, pois, como fai, larvando. Existía nesa sociedade e sigue larvando. Que pasa? Que acontece? Pois precisamente feitos como o que che remitín anteriormente desa fotografía na que se normalizaba pois precisamente a un persoaxe do máis nefasto da nosa historia como se fose de pois, por utilizar alguna terminoloxía actual que nos poida entender a xente, pois como se fose un instagramer ou unha persoa notoria e digna de admiración, pois fai precisamente que dentro do Partido Socialista xa na comarca que teñamos que poñer, por neste caso, unha picanfrande, se poñer o puño arriba, neste caso, petar encima da mesa, para decir, esta lacra sigue existindo, por desgraza, a día de hoxe, esa lacra que deixamos, digamos, entre comillas, que deixamos larvar, se fixo, se enraizou moitísimo máis na nosa sociedade, xa non só coa distribución, senón tamén co blanqueamento, xa non político que se poida utilizar en termos de facer fotografías, senón con un blanqueamento que poida de capitais, que está tan enraizado na sociedade, é un chamamento á sociedade de decir, estamos aquí, a partir de agora, é un compromiso do Partido Socialista na comarca en loitar contra esta lacra.
la unidad de prevención y reacción va a ayudar a esta situación? Bueno, creo que é fundamental. Creo que é fundamental, pero primeiro sí que me gustaría agradecer o traballo inxente que están facendo os nosos corpos e forzas de seguridade do Estado, neste caso Policía e Garda Civil, principalmente que están arriscando a súa vida moitísimas veces en intervencións, en seguimentos que non o poñamos en dúbida. Esta xente está armada, é perigosa. Esta xente, recentemente escoitei unha entrevista precisamente a un abogado que se dedicou durante 30 anos pois neste caso a defender a narcotraficantes, a decir que este narcotráfico que vivimos hoxe mudou. Mutou no sentido de que é máis profesional e que ahora mesmo pois ten acceso a maiores armas con maiores capacidades e, polo tanto, a UPR é fundamental. É fundamental que no maior supermercado da droga, Ferrol Narón, a comisaría de Ferrol Narón, teña unha unidade especializada contra o combate a loita contra o narcotráfico, pero non só que sexa a UPR, tense que aplicar tamén, neste caso, os policías locais, como tamén son corpos e forzas de seguridade do Estado, porque son as primeiras forzas de resposta, competencialmente son as primeiras forzas de intervención, teñen o coñecemento sobre o terreo. É fundamental que se canalice toda esa información e, sobre todo, que se canalice tamén a través dos medios judiciais. De nada sirve esa labor que poidan facer as corpas e forzas de seguridade do Estado cando, ao mellor, esta xente que, digamos, está por calificar de alguna maneira, cando realmente estos delincuentes chegan ás dependencias judiciais, pois veñen polos seus poderes, recursos económicos, dispoñen de acceso a grandes bufetes e firmas de abogados e que a mellor en 24 ou 48 horas pois aparecen libres. Por lo tanto, hai que facer unha triple, neste caso, loita contra o narcotráfico, neste caso desde a política, o Partido Socialista, desde as forzas e corpos de seguridade do Estado, pero tamén desde o ámbito judicial. Con respecto, cambiamos de cuestión, hablaba anteriormente del bloque nacionalista galego que se ponía en contra de ese pleno extraordinario que se podía realizar, centrándonos en el BNG. La portavoz de esta agrupación daba a conocer que no va a seguir como cabeza de lista para las próximas elecciones. ¿Qué le parece esta decisión? Y ya aprovecho, ¿se va a presentar, usted prevé que sea de nuevo el cabeza de lista de cara a las siguientes elecciones? Bueno, eu respecto á decisión persoal que tomou Olalla, eu non entro a debater as decisións que se toman orgánicas noutros partidos, pero sí que eu quero aproveitar pois esta oportunidade que me brinda a televisión de Ferrol pois para trasladarlle a Olalla pois todo o agarimo e, sobre todo, o recoñecemento ao sacrificio personal que moitas veces leva a política e que ela máis eu, pois, con cada un de nós, temos 3 fillos, e sabemos que o tempo que lle quitamos á familia, pois, para atender, neste caso, a vida pública. Aí vai o meu agradecemento e, sobre todo, desexarlle, pois, boa sorte na súa vida. Y con respecto a lo que le compete a usted, ¿qué previsión tiene de cara a las próximas elecciones? Es demasiado pronto, sé que estamos aquí en el Ecuador de esta legislatura, pero bueno, seguro que ya tiene en mente qué hacer. Sí, non só teño en mente o feito de presentarme, xa che confirmo que a miña idea é presentarme ás vindeiras eleccións, e xa sobre todo estou traballando no programa e sobre todo no equipo que me debería acompañar para facer un equipo forte de goberno que, neste caso, pois, que supla mesmo as deficiencias que ahora mesmo se están percibindo en Narón, buscar uns perfis axeitados a esas necesidades que vive Narón. ¿Cuáles son esas deficiencias que diría a día de hoy que presenta especialmente en el municipio? Bueno, a principal é a falta de xestión. É dicir, un concello como Narón, que é a octava cidade de Galicia, non se pode permitir o luxo de ser totalmente irrelevante na política, tanto comarcal, autonómica ou estatal. Quero poñer un exemplo, porque sempre o poño, o feito de perder 2 millóns de euros nunha subvención, neste caso dos fondos de Generation que se trasladou á Unión Europea, é sangrante. Sangrante no sentido de que non é só o feito de perder os 2 millóns, é os 2 millóns adicionais que deberían ser dos nosos arcas municipais para suplir esa perda, para unha obra que é totalmente necesaria, como é a da Praza de Galicia, con innumerables desperfectos como son humidades e goteiras dentro dos locais comerciais. Aparte de ser un referente porque é o centro, en este caso, é o centro basicamente de Narón porque está pegado ao concello. É a imaxe de Narón. Por lo tanto, solo o feito de perder 2 millóns de euros non é perder a subvención, é que era 2 millóns de euros que xa estaban ingresados na conta do Concello e que tuveron que devolverse, neste caso, as arcas estatais co abono de intereses, bueno, co abono de xuros de preto de 25.000 euros. Ese é a principal, pero coligando un pouco co que che dixen anteriormente, Narón ten que ter unha figura que saiba
captar recursos, que saiba acudir a outras administracións, que saiba estar no mundo empresarial, ver as oportunidades de negocio para seguir atraendo riqueza para que sigamos sendo un motor industrial. A día de hoxe, precisamente, Terra Galega, con esos 46 anos de goberno, pois perdeu ese impulso, pois precisamente por esa herdanza que lle veu dada, neste caso, ao goberno de Marián Ferreiro, que non se estinou ela, simplemente herdou, e que se ve que adolece pois que non hai unha iniciativa. A día de hoxe, en Narón, non vemos unha perspectiva de a onde queremos ir. E, polo tanto, con esos fondos que se están perdendo, con esa capacidade que non se está, digamos, aproveitando, creo que Narón necesita un cambio de rumbo e, sobre todo, necesita maior protagonismo. Ese protagonismo só pode vir dado, neste caso, a través dos grandes partidos, neste caso como pode ser o Partido Socialista, e non dun partido localista como é Terra Galega, que a día de hoxe a única política que fai é de supervivencia para seguir nos seus postos de traballo. Por tanto, ¿cómo cree que se presenta el panorama de cara a las próximas elecciones? Porque es cierto, como señalaba anteriormente, Tega lleva ya 46 años. Pois mira, Natalia, se algo estou percibindo na sociedade é ese hartazgo que hai precisamente a ese goberno que con tintes autoritarios, porque se creen cun dereito, digamos, patrimonial sobre as institucións, pensan, como che manifestei anteriormente, pensan que é algo herdado, que lle é propio. Cando o Concello é dos veciños e as veciñas, e os veciños e as veciñas están vendo a paralizade. Exemplos, a Rúa da Solaina. A Rúa da Solaina é un despropósito, simplemente é unha maneira de gobernar de costas á ciudadanía sin ter en conta, precisamente, cales son as necesidades dese barrio. ¿Qué es lo que sucede exactamente en esa avenida de los Reyes Católicos, en esa vía, esas obras que están generando esa discrepancia? Pois mire, na anterior legislatura se aprobou un plan director que contemplaba humanizar o barrio da Solaina. É certo que o barrio da Solaina é un dos barrios máis antigos e necesitaría unha intervención, principalmente necesitaría que tuvera aceras máis axeitadas, a mobilidade, que favorecera, digamos, ese tipo de mobilidade. Que acontece? Acontece que, tal como está configurado o barrio da Solaina, incluir esas actuacións como se fixeron neste caso, con peatonalizacións ou iba a decir a locura que se fixo na Rúa da Solaina, o que denotan é precisamente que non se vive na realidade dese barrio e que tampouco se ve que é o que se quere facer con ese barrio. É moi bonito ir a outras cidades e ver que se está peatonalizando. Non somos firmes defensores precisamente da peatonalización, pero non unha peatonalización indiscriminada e, sobre todo, sin ter en previsión que se quere facer co barrio. Polo tanto, nós, nese caso, sí que somos moi combativos, tanto, neste caso, o outro partido da oposición como o Partido Socialista, estamos loitando duramente en que se escoito aos veciños. De feito, o Partido Socialista, a través dunha moción, obrigou, neste caso, a Marián Ferreiro, a ter que facer unha asamblea cos veciños e as veciñas e explicar o que se iba a facer, e, sobre todo, un compromiso que a día de hoxe non se está estamos vendo que se está implementando, como é o feito de que, mentre se está peatonalizando esa rúa dos Reis Católicos, que, aínda que estábamos en contra, sopesamos o feito de aprobar, ou neste caso permitir que non se paralizara esa obra, primeiro pola perda de €500.000 que conlevaría non realizar ese proxecto, e segundo, coas garantías, neste caso, de que non se iba a prexudicar a comerciantes e veciños e que se iba a garantir un aparcadoiro disuasorio con carácter permanente que dera, hasta que se dera, digamos, ese aparcadoiro con carácter permanente que se pudera permitir o estacionamento de vehículos. Pero non só iso, por poñerte outro exemplo, a piscina do Coutro. A piscina do Couto, unha promesa electoral do goberno de Marián Ferreiro no ano 2019, que se empezou a facer no ano 2023, e que aínda a día de hoxe, polo visto, quero pensar que xa está recepcionada, aínda non teño o documento, pero 2 anos despois para facer unha piscina de verán, nunha ubicación en contra do sentir xeral da ciudadanía, tanto dos veciños do Couto como dos veciños de Xuvia, cando a aposta tiña que ser outra. A aposta tiña que ser, precisamente, ir a fomentar un tipo de instalación cuberta que dera servizo, precisamente, ao colapso que temos na piscina da Gándara. Por otro lado, hablamos de inversiones. Me gustaría preguntarle por los presupuestos presentados por parte de la Xunta de cara al próximo ejercicio, para el 2026. Creo que se reunió y estuvieron analizando estas partidas. ¿Qué diría de ellos? Bueno, un pouco o día da marmota respecto a Xunta, respecto a Narón, a dotación ou investimento, quitando o gasto corrente que poida ser, un gasto sanitario,
pois cero, en este caso 0 euros en infraestructuras, bueno, pois como comprenderá, neste caso, pois a Xunta pois non está tratando ben a Narón. E non trata ben a Narón, pero nesto tamén quero enfatizar, é dicir, nós temos unha alcaldesa que é a que ten que reunirse coa Xunta e ten que exixir. O sea, non vale... De hecho, creo recordar que este pasado curso Marián Ferreiro se reunía con el presidente de la Xunta y le proponían bastantes cuestiones que demandaba. Sí, propuxo, pero a día de hoxe, se non hai un seguimento desas propostas, se non hai un seguimento, se non hai unha canle de comunicación, é dicir, se o único que facemos é poñer nun papel pois unha petición, pois, por exemplo, exixir unha oficina do SEPE, mandar unha carta, non, a xestión se trata de pedir unha reunión con números na mesa, plantexar que se trata, que se quere facer, neste caso persuadir. El Partido Socialista aprobaba esta cuestión, el de mandar la carta, era un apoyo unánime por parte de todos los grupos políticos, no pedir esa sede de la oficina en Narón. Lóxicamente, pero non é só que apoyáramos, é que incluso tamén iba no noso programa electoral, como tamén iba pois, a mellor oficinas do DNI. Narón é unha autovacía de Galicia, e como tal, pois, depende, neste caso, ten que ter uns servicios pois, acordes á cidadanía con 40.000 habitantes. Pero non é máis certo pois, que o representante é o que ten que defender os veciños. Nos ali, pois, os concelleiros, mira, pois, por exemplo, o tema da Xunta, por non separar un pouco. O Partido Socialista sí que presentou emendas aos orzamentos no Parlamento. En gran parte, pois, as recollidas precisamente nunha moción que se aprobou no Concello de Narón, máis a maiores das que propuxo o Partido Socialista. Pero ten que haber un traballo detrás, é dicir, non basta con simplemente mandar un papel. Hai que traballar, hai que xestionar, hai que sair de Narón, e sobre todo, a mí o que máis me gustaría, máis con a oficina do SEPE, a mí o que me gustaría é traer empresas a Narón. Porque creo que... A ese polígono. A ese polígono que a día de hoxe pois, non teño nada en contra pois, precisamente do campo de tiro con arco, sí que era necesario esa instalación, pero a mellor non era o máis axeitado facela nunha parcela municipal dentro dun polígono industrial, que o mellor que podía ser, pois, neste caso, pois, adicada pois, a traer empresas ou facer precisamente algunha labor de tipo comunitario do Concello do carácter industrial. Esa é a xestión que antes pois, se estaba reflectindo, esa é a xestión que nós vemos que en Terra Galega non se está dando e que a día de hoxe a cidadanía está percibindo na rúa. Por otro lado, seguimos hablando de presupuestos en esta cuestión vinculados a Narón. En agosto se aprobaron unos presupuestos en los que no contaron con el apoyo del Partido Socialista. Bueno, a ver, o Partido Socialista así se comprometiu coa cidadanía cando se presentou ás eleccións en que iba a transformar a política municipal de Narón no sentido de que nunca máis iba a volver a ser unha muleta do partido, deste caso de Terra Galega. Nós non somos nin vamos a pretender que se nos dé uns orzamentos que veñen totalmente masticados sin que teñamos capacidade de propoñer ningunha das moitas mocións do Partido Socialista que foron aprobadas no Pleno e que non están sendo executadas. Por lo tanto, xa por esa mera razón, xa o Partido Socialista xa mostrou o seu rechazo, tanto nesta como na anterior. É certo que o BNG, no que levamos de legislatura, nos momentos clave en que Terra Galega, ese goberno que está, digamos, en minoría, sempre encontrou, pois, neste caso, a cougo ou ese balsa do oxígeno, pois, con o BNG, para sacar sempre os orzamentos ou cuestións que eran de índole dedicadas para Terra Galega, pero o Partido Socialista ven a traballar pola veciñanza de Narón. E nós consideramos que esos orzamentos son malos. Son malos polo que che dixen antes, non hai un proxecto de cidadanía, non sabemos o que queremos facer con esos orzamentos. E por poñerche un exemplo, o sea, cando prácticamente 2/3 desos orzamentos se dedican a gasto corrente, e ainda por riba acudimos a un endeudamento de máis de 1 millón de euros, casi 1,5 millón de euros, pois eso que denota, por poñer un exemplo para que a xente na súa casa o poida entender, é se nosotros, a pesar de ter neste caso, os impostos máis altos da comarca, como pode ser o IBE ou pode ser o de vehículos, a pesar diso, temos que recurrir a endeudamento, algo non estamos facendo. É dicir, cando o noso gasto corrente é superior, neste caso, ao que nós ingresamos, algo non se está facendo ben. Por lo tanto, nese xeito, non íbamos a votar a favor. A maiores, pois temos a ese elefante que temos sempre na habitación, ao que sempre facemos mención, que é Cosma. Cosma, temos peticionada, además desde o comezo da inicio da legislatura, unha auditoría externa de xestión que se está resistindo o goberno de Marián Ferreira a facelo. Por lo tanto, nós queremos ser transparentes coa cidadanía. Nós aprobaríamos unhos orzamentos sempre en cando estuvera totalmente fiscalizado o gasto público e a día de hoxe non temos esa seguridade, por lo tanto, xa teríamos esas dúbidas para aprobalos, pero ainda así é que son malos, porque non recollen pois, as peticións, neste caso mocións que están sendo aprobadas no
no plenario, porque Terra Galega aínda non está acostumada a que está gobernando en minoría. Por otro lado, me gustaría preguntarle por ese encuentro que mantuvo con trabajadoras del SAF de Narón, ¿cómo se encuentra la situación? ¿Qué es lo que le transmitieron? Bueno, pois mire, o tema do SAF, precisamente a gran diferencia que existe entre o Partido Socialista e Terra Galega. Por poñer exemplos na comarca, falar do Concello de Neda, alabo a xestión, neste caso, do alcalde de Neda, porque precisamente está dando servizo a 220 usuarios e non ten lista de espera. Se nos plantexa un estudio de costes onde en Narón, cun presuposto que cuatriplica ou casi quintiplica o de Neda, pois só quere dar servizo a 190 usuarios e quere permitir estar 450 veciños e veciñas en lista de espera. Nos apostamos porque ese estudio de costes máis a licitación, ao menos, a metade como comezo, a metade desa lista de espera, pois que se lle poida dar servicio. Non pode ser que o Concello de Narón teña que devolver horas á Xunta de Galicia. Eso non pode ser. Non pode ser porque se falamos dun Narón para as persoas, se falamos unha cidade para vivir, a mí me gustaría preguntarlle á señora Ferreiro, para quen? Quen pode vivir? Porque os que son dependentes, ao mellor non poden vivir en Narón. Ao mellor se teñen que ir para Neda. Ao mellor o que se está pretendendo. Por lo tanto, somos combativos e combativas precisamente nese suposto. Apoyamos as reivindicacións do SAF porque as que nos trasladaron as traballadoras do SAF, pues, a nivel persoal era indignante. Indignante como non se está cumplindo o convenio colectivo, como se está aplicando, pues, por un exemplo, o kilometraxe, é dicir, estas persoas, na súa inmensa maioría mulleres, están utilizando o seu coche para desplazarse aos vehículos, aos domicilios das persoas. Pois non se está pagando conforme a convenio. Esa foi unha moción que sempre lle estou recalcando, neste caso, a Marián Ferreiro, de que exixe ese cumplimento, que poña a inspección, neste caso, de Servicios Sociais do Concello, a traballar, e que traballen e que fiscalicen, porque o que están dicindo as traballadoras, de ser certo, é grave. Por otro lado, también me gustaría conocer ese convenio entre la Xunta y el Ayuntamiento de Narón para la construcción de 91 viviendas de protección pública. La vivienda sabemos que es uno de los principales problemas que nos encontramos a nivel estatal. ¿Cómo han recibido esta noticia? Bueno, pues en este caso, pues temos que agradecerlle á Xunta, non neste caso ao Goberno de Marián Ferreiro, senón á Xunta, pues precisamente, pues que vira que notaba a Cidade de Galicia cunhos precios de alugueiros disparados, non só en Narón, senón na comarca, coa imposibilidade de acceder á vivenda, pues coas limitacións que se puxeron a raíz da burbulla con esas exigencias para acceder a crédito, e sobre todo con tanta xente nova que está vindo, que hai carga de traballo ahora precisamente nos asteleiros, con a gran inyección, en este caso, dentro do Goberno de Estado, como poden ser os proxectos das fragatas, pois é necesario crear máis vivenda. Pero resulta curioso, pues, precisamente, que Terra Galega, pues, que se queira arrogar, digamos, esa xestión que non é súa, cando precisamente ante unha moción do Partido Socialista que traballaba, pues, precisamente, non só en ceder a outras administracións, senón a que se implicase precisamente o propio Concello en crear vivenda pública ou que comprase esos edificios que quedaron baleiros e que contribuían un pouco ao feísmo urbano para adicalo á vivenda social ou incluso permitir que, como ahora mesmo tamén o está facendo a Xunta de Galicia, que quere permitilo, pois que nesos baixos que se poida tamén pois acomodar para como vivenda, nesa moción, tanto BNG como Terra Galega votaron en contra. Por lo tanto, resulta paradóxico que queran atribuirse un mérito que non o teñen, cando a súa voluntade política precisamente é outra. Esa é outra mostra máis da ausencia de xestión ou de querer arrogarse méritos que non son propios do Goberno de Marián Ferreiro porque non está xestionando nada. Para finalizar, ¿cómo se presenta el 2026 en Narón? Bueno, eu creo que a cidadanía está percibindo con esperanza. Creo que esperanza porque a xente está percibindo. E creo que, ademais, o nerviosismo xa se está vendo por parte do Goberno de Terra Galega, pois con exabrutos nos plenos, se está percibindo como unha época de cambio. Pero non unha época de cambio no sentido negativo, senón dese hartazgo que había precisamente na cidadanía, con estes deixes autoritarios aos que nos tiña acostumbrado Terra Galega, e creo que están reclamando maior participación, maior transparencia e, sobre todo, mellores axeitados servicios. Creo que o Partido Socialista
dar resposta a todas esas demandas sociais. Así o percibo cando a xente, os veciños e as veciñas me paran pola rúa e me comentan e nos felicitan polo traballo que estamos facendo, neste caso polo traballo, sobre todo por poñer no foco as políticas socialistas, e creo que vai haber moitas sorpresas no 2026 e sobre todo no 2027, e creo que sendo positivas para a cidade de Narón, e creo firmemente que vai haber cambio político en Narón nas eleccións de maio de 2027. Jorge Ulla, como siempre, un placer poderle tener esta noche aquí en Espacio Abierto. Un placer es mío. Muchísimas gracias, Natalia. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche.